O marisqueo en Muros está a deixar mellores cifras que hai un ano. Están a participar preto dun centenar de profesionais do pósito local e tamén de Noia. A ría de Muros en Noia reduciu a súa produtividade nos últimos anos por mor, entre outras cousas, dos temporais, da caída da salinidade e da mortaldade do recurso. Este verán a Confraria de Muros ten aberta a súa campaña marisqueira estival, á que están a ir tamén profesionais do pósito noiés. Vai máis ou menos como estes anos, non é que sea unha campaña boa, pero bueno, dentro do que se esperaba, pois vamos salvando un pouco a campaña. Tivemos aí unha semana un pouco con tosina, fastidiounos unha semana, pero fora deso, pois bueno, vamos salvando, os precios son bastante bons, podían ser ainda mellorables, o berberecho aguantouse aí non con alá moi bo precio, pero bueno, dentro do malo, pois estamos salvando a campaña. Os mariscadores están a extraer todo tipo de marisco bivalvo. Meixa de berberecho, toda a meixa babosa, a meixa fina, a babosa fina, a roja, que tamén collen bastante, ten bastante bo precio, berberecho, a todo, cornixa. E afirma que a nota positiva do que vai de campaña é o prezo que están a alcanzar estas especies na lonxa local. O que nos levanta un pouco a paletilla para ganar un xornal, se non foron os precios, pero bueno, vamos aguantando, a campaña de momento vamos aguantando. Esperemos que o pouco que nos queda que non nos cerre outra vez de toxina, porque a toxina sí que hai algo contra a naturaleza, non podemos luchar. Este ano, como en anteriores campañas, está a participar un número notable de profesionais. Son 100 e pico de personas. Son sobre 70, 74, tanto de Noia como de Muros. Polo momento, o balance para os profesionais e para a Confraria Morada está a ser positivo. Están 100 e pico de personas, nunca hai algunhas baixas que non van ás 70, pero bueno, pero están indo 100 e pico de personas, e bueno, xa digo, vais aguantando dentro do que malo, do que se esperaba, pois vamos salvando a campaña. Sen embargo, só están a coller os topes diarios de berberecho. A ameixa non tanto, a finas hai moi pouquiña ameixa, pero bueno, a babosa tampouco hai moita, que o único que se aguanta é un pouco os precios, pero os topes de todo non collen. A lonxa de Muros comercializou no que vai de verán 28.743 kilos de berberecho, ameixa sapónica, babosa, rubia e fina, por 462.059 euros, segundo os datos recollidos na plataforma Pesca de Galicia, dependente da Consellería do Mar.